Hoxe é un día sen bici, sen mochila e sen ter que empaquetar todo para marcharme, porque me volvo a quedar outra vez aquí en Acra e vou a coñecer o que é a cidade antiga. Hello. Subes por aí por esas escaleiras, eu pensei que chegarías a un mirador para ver toda a cidade e non. De repente o ruido desaparece e chegas acá. Uau, que bonito. Pues vou continuar un pouco por aquí. Ou, moito me engano, ou isto teñen que ser restos dunha antigua cidade aquí na cima da montaña, ou polo menos asentamento, porque a min que non me digan que isto é natural e eses buratos por aí na pedra. Levo casi todo o día pateando Acra.
son todo escaleiras e callejóns, son escaleira para arriba, escaleira para baixo, escaleira para arriba, escaleira para baixo, así que sin bici, pero aínda así dándolle duro. Acabo de chegar, eu penso que cando buscas Acra en Google, a foto pois que che aparece é dende aquí, onde estou agora. Así que vou enseñar, as vistas son preciosas. A verdade é que paga a pena vir hasta acá, aínda que sea un día, nun día xa o ves, pero... Mira, veño ahora mesmo de mercar pan, porque mañán vou salir na bici, bueno, pois para ter algo para o camiño, e non me quixeron cobrar. Xa outro día non me quixeron cobrar a cena, bueno, varias cousas xa que non me cobraron. Escribime outro día unha rapaza por Instagram e dime, mira, non será cousa do Tarof. O Tarof é como unha práctica, pero a min xa me sonaba máis que era por Irán, e creo que é por Irán, donde eles che ofrecen algo, toma, regaloche, douche estes auriculares, ou toma, non chos cobro, pero é como unha cortesía, tú tes que negarte tamén. Eles vancho volver a ofrecer e tú teste que negarte, máis ou menos unhas 3 veces, hasta que che din, pois son 3 euros, e tú lle pagas os 3 euros. Pero non, aquí non, de feito eu sempre lles insisto varias veces, ahora co pan o mismo, lle insistín, vou insistir as 3 veces, por si acaso, e que non. Pedinlle 6 panes, deume 7, e cobroume 0. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. Oh, the good times just begun. Esta zona non é así a nivel paisaxes tan interesante como as que veño de percorrer, porque, ainda que bonita, así está rodeada de montañas, está máis destinada ao cultivo. Entón, bueno, pois non é visualmente tan bonita, pero é interesante coñecer outra parte do país así tan distinta. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Unha vila que podía ser preciosa, así como subida nun outeiro, está rodeada de basura por todos os lados. Que pena. Even in the hard time, you and I can weather any storm. Before I sleep, hear the crickets. Xa non se ve, aí detrás, acabame de deixar unha camioneta. A historia foi que no anterior aldea, bueno, vila, estaba ali comendo unhas galletas e veñen uns rapaces, ven co do super fala inglés. O super, merco unhas cousas e non me quere cobrar. Non me cobra nada, saio para fora, bueno, xa é moi gracioso andar comprando polo super e 5 ou 6 detrás de mí, mirando para min porque me facía gracia. Bueno, saio para fora, chego unha camioneta e fala un rapaz en inglés e digo, onde ides que sigues na miña dirección e me acercas un pouco, agradezco. Non, imos aí á casa a comer, pero se te queres vir comer con nós, vente. E descansas un pouco, fun comer, bueno. Xa chego unha sala con un sofá enorme, non gravei nada da casa, nin da familia, porque me daba apuro poñerme a gravar. Pero un sofá enorme, acercaron unha mesa ponda a min, bueno, bebidas, comida, bueno, todo alrededor miño. Comimos, os homes por un lado, as mulleres por outro, despois fomos descansar un pouco, para a sala, e gravaron un vídeo para a televisión.
esa é outra. Non sei se será verdade ou como vai. Pero bueno, é que me trataron tan ben, come, cada pouco, viña como a matriarca que me veu a saludar. Pero botádelle de comer a ese rapaz que non estaba comendo nada. Ou esa é a miña traducción. E tratarme super ben, sentinme tan cómodo con eles. Nada, o rapaz estudiou en Chipre, entón claro, por eso falaba tamén inglés. Así que, bueno, xa compartín con unha familia daqui e a verdade é que son xeñais, non me está defraudando para nada esta xente. E agora sigo cara a Lalix, que así cos bromas, pois perdín 3 horas do día, non, consumín 3 horas do día que iba a estar pedaleando en outras cousas mellores. We got it. We don't need no more. Even in the hard time, you and I can weather any storm. Bueno, despois de acampar aí nesa montañiña, seguimos cara a Lalix, que é unha vila así bastante peculiar, que xa vos contarei unha vez que chegue ali. E mira que outfit, por min fin me poño guapo para andar na bici, porque senón iban volver as camisas sin estrenar. Que che fan facer cando chegas aquí é descalzarte. Entón, tes que andar descalzo por todo o pueblo, non está permitido o calzado. E traía tamén como un pañuelo curdo, e na entrada da aldea quitaronme e devolvenme a saída. Curioso, porque como que van pillando por aí recunchos que están libres e hoxe debe ser unha data señalada que está todo o mundo en familia aquí comendo.
permitido pisar o escalón. Aí non nos deixan entrar. Hai como unha fonte de agua que emana da terra, pero non nos deixan entrar. Pero aquí sí. Cando a xente ten un problema, colles e desfas un nudo nun deses trapos. E desfas outro, entón estás desfacendo o problema da outra persoa. E cando alguén desfaga despois o teu nudo, desfará o teu problema. É como un intercambio. Deixo o meu e abro do outro. Non sei por que non nos deixan pasar aí e está salindo esta xente. Teñen que pechar os ollos e lanzar ese trapo vermello e se queda arriba, pois o seu desexo cúmplese. Parece que está todo no sitio. É que eu tiño unha cabeza tamén a quen se lle ocorre. E aquí están as bicis delas, que claro, imagínate tú chegar con isto, pois chegas a un pueblo pequeno e claro, eles é como se viran chegar un ovni, e ainda por encima dúas rapazas, o que lle chama moito máis a atención, rubitas con ollos claros. Este son eu, moito máis enxebre.